A ver, un poquinho máis baixo aí, Moi boas, lobeiristas. Benvido ao resumo do mes de decembro. Cerrado a data 1 de xaneiro de 2021. Dicirvos que esta listaxe é a última con estas bases e formato. De feito, se non pasastes contestar a enquisa que temos aberta para mellorar este proxecto, deixo vos a ligazón na caixa de descripción do vídeo e no comentario fixado. Pero xa vos adianto que aqueles que non publiquen un vídeo entre o 1 de xaneiro e o 31 non sairán na seguinte lista. Pero isto vai ser de hoxe en un mes. Dentro intro. O corte a finais de decembro era de 203 suscripcións e desta volta entran 5 novas canles. Polo que saen de lista Moradito, Pedro Brandariz, Aarón Vilariño, a canle de Fati e a Kele. E agora sí, comezamos! 50. Composición de texto histórico do século XIX e a composición de texto histórico número 12. 49. 48. Por lo menos, mirad por las redes. Se sabe desde YouTube. 47. Guillermo Muñoz mezclado con una película que salió. 46. De feito, hai un montón de nenos, de homens, de adolescentes. 45. Hoxe facemos arroz con lumbricante. 44. Con mi burrito sabanero voy camino de Belén, si me ven. Bueno, como sabéis en redes sociais, sabedes que hoxe fomos un deses 500 afeccionados socios do Pontevedra que... 42. 41. Estamos moi afeitos a consumir produtos culturais que fan pedagogía sobre as barbaries, do nazismo... Posible entrada! Onte vin na plataforma de Amazon Prime unha película que se chamaba The Music Never Stopped, ou... 40! Os nosos inadaptadas, nosos inadaptados da Travesa Editora publico un artigo sobre a... 39! Pois se mataría! Unha microserie creada por Javier Seoane e Pedro Brandariz... 38! Volve o chuso! Vale, por se non sabedes... Este xoves volve o chuso aí a 9:30. 37. 36. Serían baixa chuvia, malas condicións na carballeira de San Lourenzo. 35. A gente cae diferente, leva lá uma taparrabada na boca. 34. 33. 32. Esta é unha corrupción. Que teña portátil. 31. Acaba Ciro da lámpara. Posible entrada. Hola, camaradas. Este vídeo marca os 5 meses e medio. Canda testosterona. 30. Hola. Benvida, benvido, Nécora do WordPress. A un vídeo máis. 29. Que sei, xaneiro do ano pasado. 28. Medios con maioría de institucións que lle importa unha merda. 27. Cal é o obxectivo do sorteo? 26. E Vieito Baliño. E isto é... Non vale furar. 25. E o Pokémon que queremos atrapar será C. 24. Eu falo a porque sí, porque me gosto e quero estar cos meus... 23. En primeiro lugar, pedir desculpas por non estar presente hoxe no Museo do Povo. Teño clases... 22. Podedelo cumprir igual que usade a vosa lingua. 21. Que pixama tan ridículo. Posible entrar. Estas fieiras. E imos ver que facemos con este molusco bivalvo do noso mar. 20. Pois, no vídeo de hoxe, imos facer un escitós. Un escitós. E vou vos ensinar... 19. Ambientólogo e oceanógrafo, e isto é Naturiza. 18. Porque son queixicas. Porque son queixicas, estou farto de viver entre gaiolas e clasicas. 17. Son un recolledor de leima. E invito vos a pasar unha xornada de traballo comigo. 16. Nada máis.
agardo vos gustase este sinxelo e breve resumo do ano. 15. Este sea un dos vídeos máis esperados do canal, así que sen máis dilación, estereotipos na Facultade de Medicina. 14. 1, 2, 3. 13. Pero non había un home atropellado? Pois son 11:30, o café tenemos que tomar igual, dixo. 12. Tamén dixo Pastrana que probar o xogo este. Non hai dano por caí, de verdade, aquí. 11. Así na primavera. Que nos saíamos a aplaudir a xente ao balcón. Posible escada. Lembrade, o xogo de mesa Dragons and Dungeons en galego sería Dragonse al xubes. Mazmorra non existe en galego. Vou volver, así que estou bastante emocionada. E vou comenzar xa para que non se faga o vídeo tampouco moi eterno. Moi agradable a digitación. O sea, moi equivalente pues, a un punteiro en fa. Cando tiñeu daza 15, daza 6 anos, conseguiu meu pai que de meterme en axudante de cabina. 7. As nosas Galicia Camiñantes do Noso. Posible escala. Para practicar en galego un poquinho e hoxe vou a contestar algunhas preguntas que... 5. No cárcere non se pode ter internet. 4. A ver, obviamente non vou comentar as cousas que me parecen maravillosas e fantásticas. Aquí veño comentar a miseria. 3. Directo resolvendo dúbidas, vale? Dúbidas en xeral, non de nada en concreto. 2. Non é Brer Nodal. Vale, Marcos barra Telehype. E o número 1 é... Hola, amigos da cucharilla e do Cuba Libre de Larios. Aquí o troiteiro, ou como moitos me chaman, o Satisfyer con cana. E isto foi todo por hoxe. Lembra que a mecánica da lista está a cambiar e que temos aberta unha enquisa en Google Forms. Ligazón na caixa de descripción e no comentario fixado. Non esquezas que me podes achegar novas canles, propostas e o que che pete a través das miñas redes sociais e do meu enderezo electrónico. E todo iso a un só clic de rato nesta páxina web aínda en obras. E que só ti es quen influe nestas canles que vimos de ver, suscribíndote a elas, vendo os seus vídeos, premendo o gustame nos mesmos ou mesmo compartindo nas túas redes. Agardo che gustase este vídeo e ollo, porque o vindeiro mes todo cambiará. Nada máis, vémonos noutra, tomad en serio o bicho e apertas! A ver, un pouquiño máis baixo. Un pouquiño máis de silencio aí. Moi boas, lobeiras. Moi boas, hostias. Recibide a benvida ao derradeiro... Buah! Ao derradeiro... Buah, derradeiro resumo. A lista do resumo... Buah, quen... Ao derradeiro resumo... Non! Benvido ao resumo do derradeiro... Benvido ao derradeiro resumo... Ao resumo da lista correspondente ao derradeiro mes. Ollo aí, Memoria de pez. Menos mal que o escribín eu. De feito, se non pasastes aínda a contestar a enquisa que temos... Se non pasastes aínda cubrir a... Cubrir a enquisa que temos colgada. Dicirvos que esta listaxe está semeindo enerxía. Me cago en diola. Tamén publiquei unha entrevista. Unha entrevista non. Na caixa de descripción do vídeo, máis no... De feito, se non pasastes respostar a enquisa... Se non pasastes contestar, Fran, respostar. Respostar non é un verbo. Este proxecto é... Prego vos, primeiro, contestedes a entrevista... dalle con entrevista. E todo... Non esquezas que me podes achegar
Novas canles, pero trancas, tejo. Que me podes achegar, achegar propostas, novas canles, hostia. Achegar novas... Joder, non te tranques, Fran. Non esquez... E tamén neste correo... correo. Agardo che gustase este vídeo e ollo, porque o vindeiro mes todo cambiará. Nada máis. Vémonos noutra, tomad en serio o bicho e apertas. Pirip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